Saudos, benvidos. Acompañanos hoxe Nicolás González Casares, deputado socialista no Parlamento Europeo. Benvido. Moitas gracias. Confésase vostede, europeísta convencido. Moi, moi convencido, desde logo. Como galego, español, non podo ser outra cousa. O 9 de xuño temos unha cita. Outra vez volvemos votar desta volta e mos os nosos representantes en Europa. Por que é importante que vayamos votar? Bueno, primeiro é importante ir votar porque nas institucións europeas tomanse decisións moi importantes para as nosas vidas. Non? E, eh, eh, o 60-70% das leis que, que temos no noso ordenamento jurídico español provenen das institucións europeas, da legislación que facemos no Parlamento Europeo. Xa, solo por iso é importante. Pero nestas eleccións tamén xogámonos un modelo de Europa, un modelo realmente democrático, de liberdade para os cidadáns, os valores inspiradores do proxecto europeo, fronte a modelos populistas e de extrema dereita que van gañando terreo en diferentes países da Unión Europea e iso que podemos parar en España no, no pasado mes de suyo, queremos tamén parar o nas institucións europeas. Queremos que o Parlamento Europeo non debe ser a voz dos populistas, debe ser a voz dos europeístas convencidos como somos os socialistas. E eh, que puntos destacaría vosted no programa que presentan os socialistas eh, para loitar precisamente contra que ese populismo vaya adquirindo máis peso, ocupando máis lugar? Bueno, hai que devolver a confianza ás institucións. Eu creo que nestes últimos cinco anos, onde tivemos unha pandemia, e Europa respondeu, respondeu en forma de, de a nosa economía, e ademais, despois, nun plan de recuperación que tamén foi loitado polo, polo goberno de España, pero que todos estamos disfrutando del, e que ósea nosa economía é máis forta, non? Por tanto, as institucións europeas comportáronse durante unha gran crise como a pandemia, e estánse, están respondendo agora tamén, pois, nas derivadas da guerra de Ucrania, no proceso, na, na gran inflación que tuvemos, derivado tamén dunha crise energética, onde España tuvo un papel destacado nesa nesa resolución da crise onde loitamos pola que, polo que a enerxía fora máis asequible e iso contribuíu a reducir a inflación. Por tanto, as decisións que tomamos consuntamente en Europa son beneficiosas para a cidadanía e foron beneficiosas nestes últimos anos. Creo que a cidadanía podemos convencela de que ten que optar por eses proxectos europeístas que dan sostén a todos por iguais, como foi a vacina, igual para todos independentemente donde vivíramos e seguir progresando pois nese espacio de liberdade e de democracia que ten que ser unha europea. Non con estes novos proxectos que queren facer outro tipo de democracia, unha democracia populista onde se restrinxan dereitos e libertades dos cidadáns e algo no que nos, desde logo, non podemos creer. Os sociosdemócratas europeos somos base deste proxecto e vamos a estar loitando para que si exexa. Voste de da pandemia, o sanitario precisamente é un ámbito que coñece moi ben, sí. porque de aí ven, non? Bueno, eu son enfermeiro de profesión, eh, fixe en enfermería, incluso tamén aquí na cidade de Ourense, sendo moi novo, eh, e desde logo que aí tuvemos un traballo importante, eu traballei moito sobre todo na parte de do desenvolvemento do que era a vacina, os tempos, non? Desde que se iniciaba o proxecto, os contratos das vacinas, que foron moi importantes para que tuveramos unha solución para todos. E eu creo que esta foi unha legislatura que na primeira metade da mesma estuvo moi marcada polos temas sanitarios. Empezouse a falar, por exemplo, dunha Unión Europea da Saúde que nunca que nunca se falara hasta ahora. Eu, por exemplo, levei o reforzo da Asencia Europea do Medicamento, legislativamente, creo que foi algo moi importante nesa primeira metade, e demostramos que tamén se pode facer política de saúde desde as institucións europeas. Ademais, tamén se está facendo a través das contribu contribucións do plan de recuperación, é dizer, moitos dos novos aparellos de diagnóstico, tratamento, para patologías como o cancro que ahora temos nos nosos hospitais proveñen dese investimento. Eu creo que tamén foi non beneficiosa, porque unha pandemia non é beneficiosa, pero puso de relevo que as amenazas, as amenazas sanitarias, non só se ven a nivel regional ou estatal, hai que miralas dun xeito coordinado en toda a Unión Europea e incluso de xeito global pensa que se produce unha certa desafección por parte dos cidadáns con respecto a Europa ou que eso está superado xa? Bueno, eu non o vexo con respecto só a Europa, o con respecto a este nivel que temos de, de, de unha política tensionada, iso que se deu en chamar pois, a, a política do, do lodo, da, da lama, e nos creemos que isto é perxudicial non só a nivel europeo tamén a nivel español. Estes días vimos unha agresión, un intento de de asesinato de, de un primeiro ministro europeo. En España estamos vendo agresións, vemos novas, eh, nas, eh, dicir, novas que non son verdadeiras cos, contra que temos que loitar, contra esa desinformación. Por iso, nos socialistas creemos que é un momento de distensionar a política, falar dos problemas reais, dos problemas europeos, que é do que falar esta campaña é de dar pasos adiante a favor da cidadanía, que volva a confiar nunha democracia limpa, sen arrosarnos uns aos outros o lodo, nos estamos contribuindo a esa distensión, como, fiso, como foi a reflexión do presidente do goberno, Pedro Sánchez, recentemente, creemos que ese oceito de facer política e creemos que tamén ese oceito que temos que facer política nas institucións europeas, no Parlamento Europeo, liberarnos desas tensións, facer política sana, de contraste, de argumentos e de posicións, pero non de ataques persoais que moitas veces non son nin reais, son gratuitos e o único que fan é danarnos a todos e o noso sistema democrático. Canto se xoga Galicia e especialmente o Urense nestas eleccións? Pois eu creo que se xoga moito. Galicia sempre se soga moito porque tradicionalmente foi un, un país receptor de de fondos europeos, non? Eh, moito, por exemplo, na pesca, non é o caso de Ourense, que non é unha provincia pesqueira, pero Ourense ten algúns elementos moi importantes. O primeiro, Ourense é unha provincia en despoboación e con envellecemento, todos o sabemos. todos todos os, do, os soportes de políticas regionais e de políticas sociais que nos dá a Unión Europea van ser importantes para Ourense nos vindeiros anos son importantes tamén para avanzar nunha transición ecolóxica nun territorio que está sendo afectado polo cambio climático. Nas políticas da auga, como xa estamos facendo cos, cos fondos de recuperación, con Next Generation EU, invertindo no ciclo de auga nesta provincia, incluso na limia para mellorar os regadíos. É dicir, que hai políticas regionais, hai políticas de investimento que poden mellorar non só a vida das personas, senón tamén facernos resistentes para os cambios do futuro e, ademais, mellorar a posicionamento de Ourense con respecto aos grandes desafíos en materia de transportes que temos. O Ourense pertence ao iso básico da, da rede de transportes europeos, no seu ramal Ourense, Vigo, Monforte, que ven de ser reforzado con 416 millóns de euros de investimento. Por tanto, Ourense pode se convertir nun nodo que xa o é eh? no ámbito ferroviario en el de pasaseiros, no? moito Para moitos de nós, o casi un aeroporto internacional, por así decilo, porque é o sitio onde collemos o AVE para o interior de Galicia eh, comunicarnos mellor, pero tamén debe ser un nodo no ámbito das mercadorías, en eso estamos traballando. Por tanto, os sectores produsivos ourensans, pero tamén eh, toda a sociedade transversalmente de Ourense xogase moito. Outro día estaba revisando tamén estes investimentos no, no, no ámbito do plan de recuperación e no sector do viño para ser máis resiliente contra o cambio climático tamén se está invertindo. Non? Por lo tanto, eu creo que xogase moito Ourense e xogámonos todos moitos porque temos que falar destas políticas, non falar de outras cousas. Falar das políticas europeas e como inciden nos cidadáns e deixarnos doutros debates que os en día nada aportan o envellecemento da poboación, o que, fa, o que facía referencia, xa non é un problema de Ourense únicamente. Non. Un problema extendido a toda a Unión Europea. Bueno, hai determinadas zonas da Unión Europea que, que comparten este problema, non? Eh, en moitos dos fondos regionais este despoboamento é un elemento, digamos, de, de puntuación, non? É dicir, iso foi introducido pola, pola presidenta, que hoxe é presidenta do Grupo Socialista Europeo, Irache García, na, na, nas pasadas na pasada legislatura, como un elemento que debía puntuar máis eses territorios á hora de obter fondos regionais. Por tanto, é algo compartido e creo que ainda nos falta moito que facer desde as institucións europeas e desde a Comisión Europea para ser máis efectivos neste ámbito en reducir o despobamento. Ás veces, algúns territorios chegase moi tarde pero nosotros hai oportunidade de revertilo e estamos vendo experiencias no mundo rural que, que, que favorecen non, non só o retorno de población, sino o fixamento. E creo que nun momento e que nesta provincia, por exemplo, vai ser moi competitiva en termos de precios e de producción energética, que ten grandes oportunidades para o futuro, debemos aproveitar isto tamén para fixar industria, porque esa industria, vai ser a que nos permita crear empregos de calidade. Ourense ten máis oportunidades industriais, máis potencial do que estamos desenvolvendo. Pola súa posición, por esa enerxética energética, creemos que podemos desenvolver o mellor o día 9 de xuño eleximos 61 eurodeputados españoles, non? Sí. Eh, máis que nas anteriores eleccións, pero aí as cifras líanse un pouco. Explíquenos. Eh, líanse porque éramos 54 na, no 2019 e logo sucedeu o Brexit. Ningún europeísta quería que sucedera o Brexit, pero se otorgo unos 5 eurodeputados máis a, a España, non? E agora, é dicir, ata 59 fomos durante parte desta legislatura e ora pasamos a ser 61 dos máis pola actualización da poboación española que ten medrado nos últimos anos e eh? que tocaría un pouquinho máis da tarta do Parlamento Europeo, non? Por lo tanto, sí, seremos 61, eu espero que se san máis socialistas que, que de ningún outro partido, pero temos un reto importante, no vindeiro no de eu sobre todo animo a votar, a votar por Europa, a usar o voto. O voto sempre cambia as cousas, e o voto sempre é útil. Cada un ten que decidir, ainda esta entrevista non a estamos facendo en campaña, polo tanto, o voto, desde logo, non se pode pedir, pero eu animo a participar, porque as decisións europeas competenos a todos, e xa digo, volvemos a xogarnos esa Europa de dous modelos, un modelo tradicional, democrático, do Estado de Dereito, do respeto ás libertades, e outro modelo que quere camiñar hacia posicións extremistas, eses homes de negro que víamos en, en Milán ou en Roma que levantan a man como símbolo fascista. Eso non o queremos. Eso non o queremos para a Nova Europa. Son imaxes do pasado que volven. Que volven. Eh, asusta un pouco. Pois é que asusta. Eh? Toda esta agresividade que estamos vendo, falaba antes de Eslovaquia, hai pouco, hai unhas semanas, eh, agrediron un compañero meu, o de Mott, que era tan Matías Seque, en Alemania, en 3D, mentras pegaba cartéis do seu partido. Non? Moitas das sedes socialistas tamén foron, digamos, vandálicamente agredidas. A miña presidenta do grupo, Irache, eh, pois romperon xas catro rodas, rajaron catro rodas e puseron insultos na porta da súa casa. Por lo tanto, son cousas que non queremos ver en política. E sobre todo esas imaxes do pasado, non? Dese pasado que trouxo destrucción, guerra, discriminación a toda a Europa. Eso non o queremos. De feito, este proxecto europeo naceu para iso para combatir o fascismo, para combatir os populismos e para vivir nun territorio de paz e progreso. Unha paz que hoxe en día está amenazada, como sabemos, en Ucrania, onde temos que seguir loitando para que os ucranianos teñan, digamos, un respecto ao seu país, e tamén en Palestina, onde nos creemos, os socialistas creemos que non só hai que recoñecer o Estado palestino, senón tamén hai que denunciar as brutais agresións que está cometendo Israel. Non a resposta que o principio era lexítima contra o terrorismo de Hamas, pero que agora ten traspasado todos os límites do dereito humanitario. Señor González Casares, agradecemos moitísimo que visitase hoxe Telemiño. Moitas gracias. E foi un placer para min tamén. A todos vostedes tamén, como a sempre, acabase noso tempo e moitísimas grazas por estar aí.